Moi bo día. Nesta comparecencia queremos abordar tres cuestións. A primeira, amosar a nosa satisfacción porque onte foi un día no que non se produciu ningún falecemento por causa do COVID-19 en Galiza. Esta é unha boa nova, pero tamén unha noticia que hai que ver desde a precaución e desde a prudencia. Vamos a entrar nunha fase, a fase de desconfinamento, na que si non se acerta, si non se fai dun xeito seguro e que guiado por criterios técnicos e científico, poderase botar por terra todo o que conseguimos con tanto esforzo. E, por lo tanto, hai que ter moita precaución porque o virus non desapareceu. E ao lado disto tamén queremos pedir transparencia á Xunta. Transparencia en relación co que está acontecendo nas residencias de maiores e transparencia á hora de dar información de como evoluciona o virus, porque de nada serve maquear as cifras. Se isto é sempre un perigo, neste caso pode convertirse nun problema maior porque pode levar a tomar decisións erróneas con gravísimas consecuencias. Polo tanto, transparencia nos datos da Xunta de Galiza. En segundo lugar, queremos expresar a nosa opinión en relación coas medidas que se deben adoptar para poñer en marcha o desconfinamento. Desde o noso punto de vista, desde o punto de vista do BNG, o plan de desconfinamento debe ser seguro, guiado por criterios científicos e adaptado á realidade galega e ten que vir necesariamente acompañado dun plan de medidas económicas que nos permita plantar cara ao brutal impacto na economía e no emprego. Dous datos. 225.000 galegos e galegas sometidos a ERTE, si non sabemos cantos están cobrando e cantos seguen agardando, e temos a miles máis no desemprego sen axudas, e ao lado tamén 210.000 traballadores e traballadoras autónomas coa persiana dos seus negocios baixadas, sen actividade e sen recibir ni un só euro por parte da Xunta de Galiza, cando noutras nacións, como poden ser Euskadi, Cataluña, Valencia, si reciben axudas directas dos seus gobernos autonómicos. Parece que este dato non lle interesa a Feijóo nas súas homilías televisivas. Ben, estamos nun momento no que se require menos improvisación e máis certezas. E iso é o que lle pedimos aos gobernos, menos improvisacións e máis certezas, porque estamos nunha situación crítica, nun momento clave, creemos que esta é o tempo da política con altura de miras porque nos estamos xogando o futuro do país. Por iso insistimos en que necesitamos articular unha proposta galega frente á crise do COVID-19. Mais para poder facer isto é importante que teñamos un presidente que dialogue e acorde, que respete o Parlamento e que entenda a política como algo máis que roldas de prensa. Lamentablemente, hoxe vemos a un Feijóo que non se quere responsabilizar do futuro e que está máis cómodo nun modelo no que decide Madrid e que prefire quedarse na crítica ao goberno central a ter que responsabilizarse do país. En todo caso, estes non son tempos de choques de trens, non son tempos de oportunismo político, senón de política con mayúsculas, con altura de miras, para sumar, para colaborar e para aportar. E iso é o que facemos desde o BNG, con propostas, con ideas, con alternativas concretas e tamén, como non, con crítica constructiva, porque hai moito que mellorar na resposta á crise do coronavirus. En ese sentido, hoxe queremos reclamar que o próximo domingo Feijóo non vaya á conferencia de presidentes cunha posición partidaria e unilateral, senón que traballe para intentar conformar unha posición de país á hora de abordar a desescalada. E para iso ten que dialogar e acordar en Galiza, porque a falta de diálogo que lle critica a Sánchez é a mesma que el practica na Galiza. A pesar de que lle tendimos a man para aportar á hora de enfrontar a crise do coronavirus, ni unha soa vez o goberno galego acordou nada co BNG, a pesar de que lle temos transmitido en múltiples ocasións propostas, ideas e críticas constructivas. Por iso reclamámoslle a Feijóo que antes do domingo compareza no Parlamento e que intente conformar unha posición de país e non partidista. Lembro que no medio desta pandemia Feijóo só compareceu unha vez no Parlamento frente a 22 comparecencias na TVG. É evidente que o plan de desescalada que presentou o Goberno central non vai funcionar ben. Non se adapta ás realidades que temos en Galiza. Pero tamén é evidente que nada lle soluciona aos galegos e ás galegas un Feijóo que se dedica a botar balóns fóra sen dar propostas para que teñamos un desconfinamento seguro e haxa certezas no económico. Decimos que o plan do Estado non se adapta porque faise a unha escala provincial que non ten ningún sentido, non se adapta porque non ten en conta as diferencias entre o rural e urbano, non se adapta porque non ten en conta a dispersión e a mobilidade en Galiza, que non ten absolutamente nada que ver co que pasa noutras partes do Estado, e non se adapta porque non pensa en como vai reactivar a economía e establecer garantías para o emprego no futuro. Dixémolo onte, queremos volver a incidir, é que non ten ningún sentido que unha persoa que vive en Padrón, que ten a súa familia en Pontecesures, non poda ir a visitala, pero sí, por exemplo, poda viaxar até a Coruña ou poda viaxar até Fisterra. Tampouco ten ningún sentido que os veciños e veciñas da Estrada non podan pasar de Pontevea para poder vir, por exemplo, a Santiago de Compostela, que é a súa cidade de referencia, e, sin embargo, sí se lles permita poder viaxar a Vigo. E tampouco ten ningún sentido que concellos como poden ser Ribeira de Piquín ou Caurel teñan as mesmas restriccións que vai ter unha cidade como Lugo. Está claro que a escala non pode ser a provincial e tampouco creemos que a solución vaia vir polas áreas sanitarias. En Galiza, o desconfinamento debe facerse desde un ámbito comarcal, atendendo as diferenzas entre o rural e urbano e establecendo restriccións á mobilidade intracomunitarias que en todo caso só se deben de xustificar por razóns de índole sanitario e científico. Outra das cuestións que vai a ser fundamental e que hai que revisar é a apertura do comercio e da hostelería. Tal e como aparece nese plan de desconfinamento, vai resultar inviable e seguramente arruinará a unha boa parte do tecido económico de Galiza. Non podemos perder de vista que o sector do turismo representa en torno a 6.341 millóns de euros do produto interior bruto galego, é dicir, o 10,4% do produto interior bruto e o 11% do emprego. Por eso vemos que esta apertura é precipitada, inviable, tanto desde o punto de vista sanitario como desde o punto de vista económico. Pensamos que non é viable abrir un negocio, subir a persiana desos negocios sin saber cales van a ser os protocolos sanitarios e as medidas de prevención, sin avaliar a viabilidade de si pode funcionar ese negocio cunha capacidade moi pequena, por exemplo, como lle están plantexando á hostelería, e con moitas incertezas a respecto de cal vai ser o nivel de consumo que se estableza nas próximas semanas. Polo tanto, nós entendemos que o Goberno galego e o Goberno central teñen que saír ao rescate do comercio do sector turístico cun plan pactado co propio sector que garantice a viabilidade. Este sector vai sufrir xa unha reconversión e ou hai apoio público ou vai a fundirse. Temos que ser conscientes de que este vai ser un dos ámbitos onde máis vai tardar en recuperarse a actividade e ou hai un gran apoio público económico ou se rescata este sector ou veremos como se afunde unha parte moi importante do PIB do noso país e tamén do emprego que xenera. Outro aspecto sobre o que queremos chamar a atención e que nos preocupa é que vai pasar coa conciliación. Moitos pais, moitas nais van ter que volver, xa están volvendo á actividade e están tendo verdadeiros problemas para poder conciliar. Isto é misión imposible porque non existe o recurso da escola, non van ter tampouco a posibilidade moitos e moitas de poder deixar aos seus fillos e fillas cos avós porque ou ben están noutra provincia ou ben son un grupo de risco e, polo tanto, ten que operar un principio de precaución. Polo tanto, creemos que deben de darse alternativas. Alternativas como, por exemplo, un permiso retribuído especial para un dos proxenitores mentres dure o proceso de desescalada. Estamos nun momento no que nos interesa máis que nunca que os gobernos acerten, que acerten polo ben de todos, e por eso seguimos coa man tendida para colaborar. Pero tamén é certo que esa man tendida ten que ter unha correspondencia. Por eso pedímoslle a Feijóo que compareza no Parlamento antes da conferencia de presidentes para conformar unha posición de país e non unha posición unilateral e partidaria. Por nós pode ser mañá mesmo esa comparecencia. Pedímoslle, polo tanto, a Feijóo que non sexa un incoherente e que practique en Galiza o diálogo que lle está exixindo a Madrid. A segunda cuestión é que nós apostamos porque o desconfinamento ten que ser decidido en Galiza, porque é a mellor maneira para poder adaptalo á nosa realidade e que ese plan de desconfinamento debe de pactarse no Parlamento. En todo caso, si esto non é así, o mínimo minimísimo que debería de exixir Feijóo é unha comisión bilateral co Estado para poder pactar as medidas de desconfinamento. É o mínimo dos mínimos, aínda que, insisto, a nosa alternativa é que ese plan de desconfinamento o lóxico é que o pactáramos no Parlamento de Galiza para adaptalo á nosa realidade. E a terceira cuestión que nos parece clave é que as medidas de desconfinamento teñen que ir acompañadas dun plan económico para a reactivación económica e pro mantemento do emprego, porque é a única forma de garantir que sectores estratéxicos da nosa economía entren na UCI e que se produza un descalabro de grandes consecuencias tanto a nivel económico como a nivel de emprego. Este é o momento da política e o momento de actuar con decisión. Polo tanto, en conclusión, nós propoñemos unha desescalada segura, adaptada á realidade galega e cun plan económico potente que salvagarde o emprego e a actividade económica, porque non podemos deixar a ninguén atrás, non podemos deixar atrás os traballadores e as traballadoras, non podemos deixar atrás os autónomos e as autónomas e non podemos permitir baixo ningunha circunstancia que caian sectores económicos que son claves pro futuro do noso país. En terceiro lugar, quixera tamén dar conta de que dentro duns minutos vamos a realizar unha xuntanza pois co Comité de Empresa de Alcoa, dándolle continuidade aos encontros que xa tivemos nese sector cos traballadores e traballadoras das auxiliares. Desde o BNG vemos con preocupación cal é o futuro de Alcoa, unha empresa que sigue paralizando unha parte da súa actividade e que esta paralización xa está tendo consecuencias directas no emprego. Esta semana sabíamos que hai medio cento de traballadores e traballadoras das auxiliares que son despedidos precisamente porque se empeza a paralizar a actividade en Alcoa. E isto é algo que nos preocupa e pensamos que tanto o goberno galego como o goberno central teñen que poñerse a traballar. Primeiro, para exixirlle a Alcoa que non pode ir desmantelando unha parte da súa actividade e que isto produza desemprego. Non podería nunca, pero moito menos nunha crise destas características, ten que haber un compromiso social de Alcoa coa comarca da Mariña e co emprego. E segundo, que tanto Xunta como Goberno central, cada quen nas súas competencias, teñen que poñerse a traballar para garantir que este sector, o sector da produción de aluminio, vai seguir tendo futuro e viabilidade no noso país. Até o de agora, nin Xunta nin Goberno central fixeron os deberes, agardamos que desde xa se poñan a traballar en serio, porque é moito o que está en xogo neste momento. E eu pola miña parte, pois nada máis, e quedo á espera de se hai algunha pregunta.